O venres 9 de febreiro arrancarán as celebracións do Entroido Boirense coa Sabadesa e a Charanga TNT na Rúa Peonil. O sábado terá lugar unha das citas máis tradicionais, a Festa da Orella de Porco da Boliña. Comezaremos sobre as 7, ca Festa da Orella de Porco, típica, con pemento, bueno, cocida. Despois hai degustación de produtos típicos do Entroido, o sea, filloas, orella de masa, petronilos. Despois teremos jornada de música co dúo Charada, a discoteca móvil Chocolate con Tito Maverick, e no intermedio sortearemos unhas cestas con produtos típicos do Entroido. Pero a cousa non acaba aquí, xa que a festa continuará pola noite de 11 a 3 da mañá na Praza de Galicia, cun amplo cartel musical da man da Asociación Cultural Peñas Boiro. Un dos DJs máis reconocidos a nivel en toda Galicia, como é o grandísimo DJ Marcos Magán, amigo noso, porque xa pinchou en 5 ou 6 eventos con nós. Despois temos pola parte local, desde Boiro, un rapaz de 18 anos que promete moito, como é Mateo Fajardo. É outra persona que traballou tamén con nós en moitos eventos, leva moitísimos anos como DJ, que non é outro como Xacobo Mínimo Eventos de Rianxo. O domingo pola tarde terá lugar a festa de disfraces e desfile infantil que sairá ás 5 da tarde da Praza da Moncomunidade. E o martes será a cita principal, co concurso e desfile de carrozas a partir das 6 na Praza de Galicia. O martes de carnaval pois serán xa os clásicos desfiles de sempre, con distintos premios para premios individuales, premios para grupos, premios para carrozas. E tamén remataríamos aquí na Plaza do Concello con DJ Matrix, non? Despois, bueno, temos actividades tamén desde o día 12 hasta o 14 no Centro Social de Cabo de Cruz, cun obradoiro de manualidades e de gastronómico, pois pensado no evidentemente no Entroido, non? O fin de festa terá lugar o domingo 18 cun percorrido en autobús polos enterros das distintas parroquias.